Dende o patio de butacas, representantes da Xunta de Persoal do Concello de Pontevedra demostraron a súa discrepancia coa intervención da concelleira Eva Villaverde sobre a situación dos bombeiros do Parque Municipal. Que nós protestamos é que nos días normales, é dicir, a operatividade día a día do parque, que non este planificado, que te chamen dun día para outro a traballar, de que te obliguen, de que non teñamos personal mínimo para sair. Aseguran que no que vai de ano ningún día traballaron os 9 bombeiros por quenda que se marca na teoría, debido aos axustes que son necesarios para que poidan cumprir a súa xornada laboral. Hai 13 nun turno, 12, 13, pero deses 13, para que den a xornada laboral, libran 4, máis 2 de vacacións, ou 5, é dicir, aí ten que dar, tens que cumplir a xornada laboral. Non estaríamos facendo 72 horas á semana. Antes estábamos a 4 quendas, ahora pasaron a 3, simplemente para dispoñer de máis persoal. Entonces, como ti tes 5 ou 6 persoas de día libre, eles o que fan é quitarte eses descansos. É unha disponibilidade encuberta. Algo que aseguran lles impide planificar o seu día a día e conciliar a vida laboral e familiar. Sacábanse os mínimos ás veces por nomeamentos forzosos, xente que ten os días libres e obliganlles a ir a traballar, independentemente de que teñan niños, fillos menores ou que sexa. Ou como se acadou no meu caso, que se me viu a buscar a policía a casa ás 11:30 da noite, con 2 fillos menores. Porque non se acadaban os mínimos. Insisten en que o cadro de persoal é insuficiente. Consideran que para que se poida ofrecer o servizo con garantías deberían poder formarse 2 equipos de bombeiros por quenda. Que debería aumentar a plantilla como mínimo para acadar 2 saídas de intervención. No caso que haya 2 intervencións simultáneas podamos atallalas. En este caso non se pode. O que se fai moitas veces é dividir a actuación. O que fan quedan 2 persoas aquí nun incendio, como xa pasou na pizzería que está aquí ao lado. Despois tiveron que ir un incendio na cociña en Monteporreiro, e iban 2 bombeiros, e que non sacadan os mínimos. Quen traballa na bomba? Quen ataca no incendio? Por iso seguirán reclamando melloras no servizo e nas súas condicións laborais.